¿Qué tal, Tina? Vigílame el bolsillo, por favor. Repartir aquí, Luis, a todos vos. Comenzamos por esto. Tina, ¿qué tal? ¿Qué? ¿Fuiste a hacer el camino? Hombre, lo estoy haciendo, Bueno, este acto é un acto de lecer e reivindicativo. O que queremos reivindicar é que o que levamos reivindicando dende máis dun lustro que é facer o Camiño de Santiago dar unha alternativa polo litoral. Polo litoral de Teis, polo litoral de Chapela, entrando por aquí polo centro de Chapela, continuando ata o cruceiro e dai recoller o camiño actual que vai por a traída de augas. Esta é unha proposta de primeiras, porque o que queremos de verdad é que o camiño continue por todo o litoral da ría, pasando pola playa de Rande, por Meirande, hasta chegar a Portela, entrar en Redondela por a Portela. Pensamos que isto, ademais de ser un camiño de Santiago, sería un camiño fenómeno para todos os veciños. É un sitio, sabemos o como están funcionando tanto a Vía Verde como o camiño da traída de augas, e queremos conseguir que este camiño quede instalado. Para iso, pedimos aos políticos que isto se leve a pleno, esta solicitude a Xunta, de facer oficial este camiño polo litoral e polo centro de Chapela. Isto, se o conseguimos, dará pulo a toda actividade tanto de restauración como do comercio de Chapela, e tamén é un paso para facer que Chapela non sea solo unha parroquia dormitorio de Vigo, sino que teña vida propia. Aparte de facer esta reivindicación, le vamos pedindo unha chea de anos que se faga un vial pola pausadoura que comunique os distintos barrios da parroquia de Chapela, e tamén outro vial que poda levar tanto a Cidadelle como ao barrio de Parada. Con isto podríamos ter un tipo de transporte de cercanías que nos una e que faga cos veciños de Chapela fagamos moita máis vida no centro da parroquia. Nos parece básico isto. Seguimos pedindo aos políticos, entón convocamos este acto hoxe para, aparte de lecer, aquí un pequeno picnic pola tarde, que nos xuntemos e que divulguemos isto tamén, aparte de solicitar ao Concello de Redondela para que o solicite a Xunta, tamén para que a xente o divulgue entre os seus veciños. Agora vamos a deixar a palabra aos políticos aquí presentes. Primeiro vai falar a alcaldesa e despois... Non queredes falar? Non vai a vir, vas? Non queredes falar ningún de vos? Ah, non, nos non queremos, nos ofrecemos que... Vale, pois vai falar primeiro a alcaldesa, despois os representantes dos partidos políticos, e ao final facemos unha... deixamos o micro aberto para que calqueira veciño pode expresar a súa opinión. Vale, dou a palabra a alcaldesa. Moi boas tardes. Ahora me deixa. Primeiro dar as grazas á Asociación
de veciños, a todos e a todas os que formades parte da Asociación de Veciños por esta iniciativa, porque, Marcela, así, porque é moi, moi importante este percorrido que levamos tempo, que xa estamos iniciando, que xa en algunha das reunións que tivemos polo camiño, en este caso Xacobeo, que se, a última fora, xa, se mal non lembro, que hai, eu creo que na pandemia, telemática, con, a través da Diputación de Pontevedra. Algo xa dixera eu de que había unha variante que había que ter en conta. Pero que temos que continuar, porque sí é certo que o camiño de Santiago, en este caso, o camiño Xacobeo, as dúas variantes, o portugués e o da costa, a Redondela, ao Concello de Redondela, o turismo, donde máis aumenta e con estes dous camiños. Pero, sobre todo, co camiño da costa. Coa variante que xa está en este momento, donde máis aumentou e donde máis tal é esa variante do camiño da costa. Entón, por suposto, que é unha briga e así vamos a intentar de que se teña en conta esta variante que ten que vir polo litoral e polo centro de Chapela. Por que? Está moi claro, non? Igual que Redondela na vila lle está dando moitísimo impulso, como ten que ser a hostelería, o comercio, a todo, Chapela tamén ten que ser ese epicentro para que os peregrinos cando veñan paren, disfruten, aparte das vistas e do que temos, que podan consumir en Chapela, non? Así que pola nosa parte, pola do Concello de Redondela, ten en conta que vamos a facer esa solicitude, en este caso dende a Concellería de Turismo Oficial, para que se teña en conta e se queredes algunha moción ou que se quere levar a pleno, por suposto, apoiamos, para eso estamos, para apoiar todo o que sea bo para a cidadanía, todo o que sea bo, en este caso, para a veciñanza de Chapela. Así que grazas. Vale, moitas gracias. A ti, Miguel. Bueno, ahora vai falar unha representante do PP, Ana. Ana Alonso. Bueno, gracias Marcial, gracias Asociación e a todos os que estades aquí. Nos, por suposto, como non podía ser de outro xeito, claro que apoiamos, pero non apoiamos solamente esta variante, sino calquera que se xa boa para Redondela e, sobre todo, para Chapela. Porque xa fai tempo que os comerciantes nos están reclamando e así o trasladamos, xa non só pola variante, sino para facer a sinalización dende a Senda Verde, por exemplo, para que a xente que ven facendo camiño ou facendo a ruta dende Vigo, pois poida sair e vir, porque moitos deles chegan ata o final da Senda Verde e non saben o que hai en Chapela. Moitos non o coñecen e chegan aí e dan volta e non, a ninguén se lle ocurre, por exemplo, vir ata aquí, ata o centro. Entón, nos temos demandado xa para que dende a Ruta Xacobea se poñan unha sinalización para que indiquen con uns directorios de todo o comercio local que hai aquí en Chapela para que aproveitar toda esta afluencia de peregrinos que día a día está atravesando a nosa vila. E, por suposto, claro que sí, temos que aproveitarlo, porque Chapela é un dos poucos sitios xunto con Santiago onde confluen os dous, o Camiño da Costa e o Camiño Portugués. Entón, é un valor que temos que poñer en valor, nunca mellor dito, na nosa vila e aproveitar del, porque cada día máis isto é un turismo que está en auge e que vai a continuar e que temos que aproveitar porque o comercio pode verse moi favorecido en todo este, bueno, pues todo este tipo de turismo local. Enhorabuena, Marcial, enhorabuena a toda a asociación pola iniciativa que nos, por suposto, estaremos aquí para apoyar para o que precisedes. Moitas grazas. Vale, gracias. Bueno, algún representante de algún partido político máis quere falar? Bueno, en principio penso que os demais partidos tamén apoyarán, pero a min pareceme importante que se faga unha moción común de todos os partidos para levala. Informaros tamén que xa falamos que a Asociación de Veciños de Teis para levalo, para que o camiño veña polo litoral, polo camiño real de Teis, pola igrexia, entrar pola playa de Mende, vir ata a playa de Arealonga, chegar ata o clube de remo e despois subir ao centro de Chapela, que se percorra a avenida de Vigo. A continuación, a idea é seguir
hacia Redondela, nos parece importantísimo que se faga o camiño este litoral, pero en principio, agora, despois de máis de 5 anos de espera que se van a facer as obras de autopista, bueno, de ampliación de autopista da famosa adenda, se vai facer o paso peonil que pedimos desde fai moitísimos anos no Alto Encarnación e a mellora da ponte a Trasmañó. Nos parece importantísimo e agora, por esa subida, os peregrinos poden subir con moita facilidade o que fai falta poñer as indicacións. Bueno, ora convidamos a todos os veciños que queiran falar, lle damos a palabra. Quere algún falar, Carmen? Boa tarde. Os veciños de Chapela, se queremos ir andando hasta Redondela, non hai aceiras para poder seguir. A chegar a Cabanas é dificilísimo. Andáis cruzando unha parte, pero outra parte, unha parte, pero outra parte. Tedes pensado facer algunha cousa ou é de carreteiras? Digo. Porque din o camiño de Santiago por abaixo, pero por abaixo é difícil tamén. Porque, a ver, no, a idea non é que os peregrinos nin todos nós, nin os veciños vayamos por unha carretera peligrosísima con unhas terras pequenas. A idea é facer unha variante que dende que vaya todo pegado ao litoral, de todo, pase por o Castelo de Rande, pasa por a Playa de Rande, pase por o Meirande, e despois o chegar pasando a Espanada de Duches e o Muelle da Pedra, volver a baixar pola parte de abaixo da vía ata Portela, e a Portela o paseo xa está feito, é precioso. Sería un paseo maravilloso para todos nós, a parte dos peregrinos, nos parece fenómeno. Vemos que cada vez que se fai pasos peonís, asiento se utiliza e moitísimo. Tamén pedimos que se fagan, estamos reivindicando tamén, xa aproveito que estamos aquí, reiteradamente que se fagan pasos peonís pegado aos ríos que temos para unir os distintos barrios da parroquia. Xa fixemos varias limpiezas, estamos facendo un paseo intentando chegar polo río Maceiras dende a Avenida de Vigo ata Pasán, e con eso xa chegamos ao centro de todo Chapela, nos parece, cruzando o camiño da costa. O camiño da costa, sí. Nos parece importantísimo que a xente poda moverse por Chapela, tanto peonilmente como facer esta circunvalación que pedimos sempre pola Pousadoura, que é importantísimo, porque así podríamos facer un microbús circular, porque sabedes os problemas enormes que tenemos aquí para aparcar, e hai que fomentar o transporte público. Todas estas cousas para que Chapela realmente sea un sitio de convivencia para todos os veciños. Alguén máis quere falar? Todo o mundo. Vai falar unha veciña, Vanes? Si Redondela e Chapela se consideran iguales. Yo quiero saber si la gente de Chapela vale menos que lo que es Redondela. Lo que yo vivo en Chapela, de arriba, la de abajo, la de medio, más para arriba todavía, son socavones, aceras sucias, boquetes. La subida del Picoto es una vergüenza. Nos tienen totalmente abandonados. Hablo de la subida de Redondela, hablo de la parte de atrás de la autopista, hablo de carreteras que son una vergüenza. ¿De acuerdo? El otro día dejé el coche allí para la policía, para que alguien viniera. Es una vergüenza. La verdad que como tenemos unos carriles tan y unos accesos tan buenos por la subida del Picoto y la de
Cidadelle, Picoto, Mourinho, Arrabesia, de verdad que é un campo de minas. Agora, esta semana, despois de moitísimas reivindicacións, se viu a parchear onte. Pero realmente, unha obra que iba a tardar un par de meses, leva desde o mes de agosto e non se dá rematado. Realmente, somos unha parroquia especial, é unha parroquia cunha orografía dura, completamente partida por autoestradas, vías férreas, que nos reventan todo, e non aproveitamos o bonito, porque o Chapela realmente é un sitio precioso. Temos uns ríos preciosos, temos muiños, temos cousas impresionantes, uns bosques impresionantes, unha boa playa, e realmente non se aproveita prácticamente nada. Nos pasa na autoestrada, que non podemos acceder a ela dende Chapela, levamos reivindicando anos e anos que se faga unha entrada e unha saída en Torres de Padín e non hai xeito. Estamos agardando polas pantallas acústicas na autoestrada fai moitísimo tempo. Como di Vanessa, os carreiros que hai, porque Chapela é moi especial. Temos un rueiro tan maravilloso que non ten rúas. Solo temos autoestradas e camiños. Por chamarlle camiños, porque realmente son carreiros. Non ten ninguna línea de comunicación que teña ni siquiera unha rúa. Yo quiero dejar moi claro que a mí me dá igual PSOE, PP, me dá exactamente igual. Desde luego, non estaré yo en aquella parte. Lo siento mucho por ustedes. Lo que viví yo a título personal es deleznable y lo voy a dejar estar ahí. Entonces, sí. Sí, pero si hace ese favor, yo lo estoy pasando fatal aquí, no estoy en condiciones de estar aquí y me gustaría que estuvieras aquí. Sí, a tu lado, sí. Y yo encantada, ¿vale? Lo que no quería era, en este caso, sacarte a ti el tal, por educación me estaba sentada. Escoita, eu quería que... Vale, perfecto, eu contigo tamén, pero non me quería levantar por falta de... Estabas falando ti e non quería facelo. Tens toda a razón, non vou a decir o contrario, vale, non me vou a excusar, non vou a decir o que non é. O que sí é certo que Cidadelle está en obras, que é a primeira fase, polas choivas, ¿no? Aparte de todo, por eso se tuvo que ampliar outra vez, choveu tanto este ano que hubo que paralizar e foi un reguiro enorme. Non o digo eu, o digo os técnicos, de acordo? Estamos intentando que para dentro de dúas semanas, porque a esa parte de Cidadelle se asfalte. De todos os feitos, as outras que te está dicindo ahora Marcial, que se está parchando o que o Concello pode. O que se temos que facer un asfaltado, sempre o digo, non me quero liar agora e non quero decir nada, ten que ser un proxecto, ten que licitarse. Non se pode... Espera un segundinho, espera, e remato. Non se pode facer con un contrato menor, vale? Eso sí que non o podo facer con un contrato menor. Teño que licitarlo. Ainda así, se está vendo para poder parchear con outro asfalto, que xa entre esta semana que ven estamos intentando facer. Aparte de todo eso, aparte que decís tú, aunque chamamos Avenida de Redondela, que Chapela de Arriba, dime, sí. Si a nosotros nos cortáis la principal, nosotros tenemos que subir. De momento, los coches todavía van por el suelo, no podemos tener un botón y volar, con lo cual tenemos que subir por alguna calle. Las calles, disculpad si no se nos oye, las calles que están todas con un acceso tan pequeñito que nosotros no podemos ni subir ni bajar. Tan siquiera hay alguien que dirija el tráfico, ni para arriba ni para abajo. Nosotros tenemos que bajar a los niños al instituto, tenemos que salir a trabajar. Y lo que no puede ser es que Chapela, a nivel general, no solo hablo de la parte de arriba, hablo de por cualquier camino que vayas, boquetes, baches, o sea, es que hay cosas que considero un boquete de las dimensiones que tenemos nosotros ahí arriba, ¿vale? Y que hay aquí, para bajar ahora mismo hasta aquí, serían impensables en el centro de Redondela. Pues si en el centro de Redondela no son pensables esos baches, creo que Chapela tampoco se lo merece. Bueno, pues puedo decirte, a ver, y tienes toda razón, bueno, falo en galego por educación a todos, no pasa nada. Redondela tamén ten baches, vale, non é solo escoita, sí que ten, pero de todos os xeitos, volvo a repetir,
os baches co asfalto frío, que ya chamamos así, do concello non vale, é dicir, ya, un bache pequeniño vale, pero un bache desas características non. Estamos con unhas empresas para poder contratar e facer as cousas legalmente e ben. Xa sei que non é, xa sei que non son excusas de que de a alcaldesa mí no que está dicindo, pero que legalmente como teño que traballar e como teño que facer, como ben saben, partidos que están aquí, que logo, lóxicamente, existen, teñen razón, por eso temos que facer as cousas legais. Pero aparte de todo eso, está a outra parte que estaba dicindo eu, que o Camiño de Mouriño e todo eso, que é unha débeda, e o digo ben claro, que tiña en tanto a P9 como Estado, como todo, con Chapela, e que se están facendo esas obras que tamén están, en este caso, atrasándose polas choivas, pero non é por outra cosa, é polas choivas. Entón, están intentando agora, se haberse estabilizado o tempo, poder arrancar e poder todas as zonas a empezar. Empezaron esta semana con Mouriño, empezaron o luns, perdón, xa non sei que día vivo, empezaron, pero bueno, empezaron tal. Sí, es claro, pero porque te estou dicindo, pero por ese asfalto frío que digo que non vale, que ten que ser o outro. Entón estamos con eso, perdón, non me estendo máis. Eso vai na outra que non iba conxunto cos viais, coa mellora dos viais, vale? Perdón, non me tenes que entender máis. Bueno. É o día de paseo. Bueno, ¿quién máis quere falar? ¿Queres falar? Pero bueno, mirar, vamos a facer unha cousa. Todos podemos falar pedindo a palabra, se ven aquí e se fala. O que non podemos é discutir entre nós, vale? Mira, yo lo que vengo a reivindicar es el Camino de Santiago por Chapela. Este mitin se está convirtiendo en otra cosa. Yo creo que la anulación de Chapela, mediante el show de vecinos o quien sea, pida cita con la alcaldía, con la hotela, y reivindiquemos todo lo que estamos hablando ahora. Pero en esta reunión estamos reivindicando el Camino de Santiago. Vale, seguimos reivindicando Camino de Santiago. ¿Alguien quiere hablar más del Camino de Santiago? ¿Alguien más? ¿O pasamos? Espera, que fala Óscar. Yo en lo que estaba comentando esta chica, os invito a todos los que tengáis cosas que transmitir o que queráis que transmitamos al ayuntamiento, que participéis en la asociación de vecinos. Nos reunimos todos los miércoles a las 8 y nosotros las quejas, las inquietudes o las sugerencias de los vecinos las trasladamos a los políticos. Efectivamente, este no es el momento para hacer un mitin de todas las cosas, esto va de lo que va. Los que queráis participar, por favor, venid los miércoles, colaborar con la asociación y nosotros vuestras inquietudes y vuestras peticiones las trasladamos a los políticos. ¿Vale? De todas formas, gracias a todos. ¡Bravo! Bueno, penso que aquí non se fixo ningún mitin, pero bueno. Pero se falaron de cousas, ao mellor que non estaban no do día. Podo entender tamén que a xente que ten un problema puntual bastante grave neste momento, que aproveite que este aquí a alcaldesa e teña oportunidade de falar. E a alcaldesa de responder. Bueno, quere falar alguén máis a facer algunha suxerencia do camiño ou algo? Bueno, pues entón damos por rematado esto. Agora todos podedes comer e beber. Empezamos co lecer.